Agora remataron de vender as propiedades e os cartos obtidos repartíronos entre dúas asociacións lalinenses. Nesta ocasión, que con isto xa rematamos, liquidamos a herdanza, tamén de fincas rústicas en Lallas, apareceu un comprador, fixos unha valoración pública, unha tasación pública, vendéronse por 36.000 euros e despois, bueno, da información que recabamos por diversos conductos, pareceunos oportuno, pareceunos que neste caso podíamos optar entre Café para Todos ou centrarnos naquelas entidades que neste momento podían ter máis dificultades. A Aspadeza foronlle doados 24.000 euros que se destinarán a rematar de equipar as súas novas instalacións e a poñer en marcha proxectos de cara á integración sociolaboral dos 18 usuarios. Un deles aposta en marcha dun taller de lavandería que arrancará nun mes. Se vai lavar roupa para fora, para xente en convenio co Ayuntamiento, para xente necesitada, ou seja, xente que vive sola e tal, e vais empezar por aí. De hecho, xa temos un contrato da Diputación, a xente que está aquí xa vamos a empezar a lavarlle o mes que ven, empezamos xa. E, bueno, xa é algo que, bueno, a ver se recaudamos, temos un pouquiño de recaudación ao final de mes, a ver como nos vai o tema. Tras a visita a Aspadeza, Delfín Fernández trasladouse á sede Morea, no casco urbán lalinense, para entregarlle o seu cheque de 12.000 euros.